proxecto de autoconstrucción con poucos recursos en Gandó. Quere proxectou unha escola modulada e unha biblioteca ovalada. Co espírito da obra invitamos a xentiña a autoconstruirnos parte das cerchas de maneira colectiva. Cunha serie de vigas pratas, créase unha estrutura triangulada. Sembra complicada, mais é a máis doada das plegadas. Agua e maña faremos a de cerámica. Os ocos van na luz a entrada, a súa atmosfera pixelada.